Moi boas. Estamos no centro de Europa, no edificio Berlemón, sede oficial da Comisión Europea, e este que vos vou amosar é o noso recanto onde posiblemente todos non poderíades entrar porque é un espacio ben pequeno, pero que chega a todos os recantos da Unión Europea. Especialmente o que ten chegado é a Mariña de Lugo, a comarca da que procedo, ese instituto no que me formei, no que me axudou moitísimo tamén a descubrir unha parte fundamental da miña vida non só académica, sino tamén da miña vida profesional, e que me orientou desde ese punto, desde ese lugar, desde ese porto, a desarrollar, a desenvolver esta tarefa pois no mundo do mar, no mundo marítimo, no mundo sobre todo pesqueiro. Este é un recanto que, como veredes, ten moito de mariñán. Aquí tedes, como non, un recanto dos nosos buques, dos nosos povos, especialmente do meu San Ciprián, e, como non, para non perderme sempre unha carta náutica, neste caso da Mariña, que vai desde Burela ata o Cabo Ortegal, e aí está o meu San Ciprián querido, o meu San Ciprián, o meu povo, a miña vila, o sitio onde me veu nacer e desenvolverme nesta vida, e tamén ata onde chega a Unión Europea, pero tamén que chega dende ali todos os inputs necesarios para facer máis grande esta unión que tanto precisamos. E como non, dende logo, o que non pode faltar nunca é o mar. Teño este recanto pequeniño en forma de foto. Está outro día na oficina dese barco traballando en augas do Gran Sol, que significa para min ese recordo imborrable da mellor escola que un pode ter. O mundo do mar sempre ten estas cuestións, e desde logo esquecelas sería unha auténtica desgracia. E como non, os meus pequenos recordos desde a familia, desde o meu paso polo mundo do mar, e desde logo tamén pois, todas esas cuestións e esos elementos que tanto nos fan recordar e ter en conta esa orixe mariñana, esa orixe desde un instituto pequeno, dun instituto dunha pequena vila da costa, dun recanto da Unión Europea, pero que chega ata aquí. Desde aquí quero enviarvos un saludo e desde logo todo o ánimo para seguir colaborando desde esa rede que se ten tecido para concienciar sobre a importancia da Unión Europea e sobre todo das súas institucións. Este é un papel fundamental que recae sobre vós e que terá seguramente unha boa pegada de cara ao futuro. A Unión Europea é moito máis que os propios países que a conforman, que as propias institucións que a conforman. Sodes a xente que está e estamos traballando por e para ela, e sobre todo aqueles que consideramos que esta gran unión ten que seguir no futuro fortalecéndose para ser máis forte do que hoxe é e para ser un elemento de futuro. Nas vosas mans está e estou seguro que así o considerades e o seguiredes considerando. Así que moitas gracias, feliz día de Europa e ata